Os escolares ribeirenses recibiron os seus premios dos certames impulsados polo Mes das Letras. O auditorio encheuse de alumnos que amosaron o seu bo facer en prosa, verso e banda deseñada. O mes de maio está caracterizado pola súa gran presenza literaria a raíz da celebración do Día das Letras Galegas. O Concello de Ribeira contou cunha programación especial para conmemoralo, ao igual que a homenaxeada Luisa Villalta. Unha das actividades propostas foi o xa tradicional certame escolar e esta mañá os alumnos dos centros do municipio recolleron os seus premios. Este ano, claro, xa era o 32º, a 32ª edición deste premio, xa dunha longa traxectoria. É un premio no que participan, un concurso escolar no que participan todos os centros de primaria de Ribeira. Temos modalidade de prosa, poesía e banda deseñada. Entón, claro, para os meniños e as meniñas é un momento moi interesante, nos colexios traballan moito, entón presentan despois os seus traballiños. Hai que escoller só 3 de cada modalidade, por desgracia. E destaca a calidade dos traballos presentados nesta edición, o que complicou o labor do xurado. E o que facemos todos os anos é así, damoslle parte do premio, é un lote de libros para cada meniño e meniña premiada, que son estes 18 lotes, tamén para o centro de ensino que participan, levan uns lotiños de libros, e ademais veñen aquí ao auditorio, de agora en diante será xa no auditorio novo, agora ainda estamos no auditorio vello, e participan nunha actividade, pode ser teatral, musical, neste caso neste ano tivemos moita sorte, foi unha actividade musical, o concerto Danza do Verán de Xoán Curial e a súa banda, que os meniños e as meniñas o pasaron moi ben. Eu creo que é un moi bo premio. Grazas a este concurso, o alumnado tamén aprende sobre as letras galegas e sobre os autores homenaxeados ano a ano. A cultura non se detén agora en Ribeira, remata o Maio das Letras, pero mañá mesmo dá comezo o Xuño da Cultura e as Artes, que traerá máis dun centenar de actividades ao municipio.